A pandemia non impediu que Viveiro conte un ano máis cun Belén que é único en Galicia polas súas características. Son máis de 100 figuras que conforman as esteas típicas do Nadal e tamén algúns oficios tradicionais. Iso sí, este ano con especiais medidas de seguridade como un semáforo que controla o aforo ou tamén corredores diferenciados de entrada e saída. Son máis de 100 figuras a tamaño real que recrean neste entorno privilexiado de Viveiro as esteas propias destas datas do Nadal e tamén algúns oficios tradicionais. O Belén xigante abriu un ano máis as súas portas e os visitantes din que é algo único que non deixa de sorprender polo seu realismo. Me parece una maravilla, es algo que yo creo que el que no lo ha visto no se imagina lo que puede ser, ¿eh? Las figuras así a tamaño natural, todas las representaciones tan preciosas como están, lo bien hecho que está. As figuras en grande son preciosas, cada día van a mellor e parece todo moi real. É increíble o traballo que fan todos os anos. Figuras que son móviles, porque claro, eso é moito máis realismo, é algo que non se ve en todos lados. Os organizadores non quixeron que a pandemia impedise facer realidade unha das citas imprescindibles do Nadal galego, iso sí, con todas as garantías de seguridade. É dos poucos Beléns donde tú como visitante pasas a formar parte do Belén. Digamos que este ano é un pouquiño diferente polo tema da pandemia e está un pouco restringido todo o acceso ás escenas directas. O Belén está totalmente cerrado, só ten unha entrada única e unha salida única, con unha dirección obligatoria de sentido, eso se lle advirte a todos os visitantes no momento de entrar, con un semáforo de entrada que está regulando permanentemente a cantidad de persoas que están dentro do aforo. A montaxe deste Belén xigante, que estará aberto ata despois de Reis, e pretende dinamizar as festas navideñas en Viveiro, prolongouse durante máis dun mes.